Os antigos rancios, poderosos muros da Diputación transfórmanse nun grande amplificador sonoro para proclamar que somos un pobo de artistas que dende este curruncho podemos beneficiar o planeta Terra todo con o seu talento. Unha aventura que recibe o apoio da Diputación co título de Musigal na Onda. Somos un país de músicos, somos xente que en cada recuncho pois saen músicos e somos unha industria tamén musical potente e eu creo que iso tamén é o que hai que facer fincapé. Velaí aquí está Alba no violonchelo e Rogelio, que é un virtuoso do violín, pero que non lle chegou o violín, inventaches todo unha orquesta. Creamos a Orquesta de Cámara Galega no ano 95 con moitísimas gañas de facer música clásica e sobre todo música clásica galega. A Deputación de Pontevedra convertida nun inmenso amplificador e atención porque xa estamos escuitando os berros salvaxes que chegan das montañas. Unha reivindicación animalista para que as nenas e os nenos tamén pois, sintan este amor porque de feito este espectáculo é referido ao punk, pero desde este punto de vista constructivo, non tan no future, sino fai no ti mesmo punk con amor. Non, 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 non vai a sozo. Non vayas ao zoo, se queres ver animais, pois ven a vernos a nós. Isto era un oso no caurel, almorzaba cada día langostinos con mel. O sol do verán quentaba a súa. Galiza unha pedra chantada no Atlántico e un espazo mariño que abrangue todos os océanos. Nos que tocamos bastante fora do país, cantamos algunhas cancións en castelán e outras moitas en galego, e as que se cantan en galego son as que máis canta o público de fora da Galiza, ¿no? E é moi emocionante, ademais, poder ver a xente que non é galego falante cantando en galego. Se nos censuran, as rúas falarán. Non nos poden silenciar. Como é? Linguas de Ibex. Yerguas lliures, hizkuntzas katuak, lenguas libres. Pontevedra, a gran metrópole no medioevo dos camiños do mar, e Galiza que se estende por todo o planeta, por todos os vieiros dos océanos. Cada quen aquí ven a contar a súa historia, a veces é unha historia que fala de linguas, unha historia que fala de valores a nenos, e outras veces é falar da historia do teu país, que non é nin mellor nin peor que os demais, é o noso país. Incítanme a chegar a unha conclusión, que máis dá o que teño nin o que son. Un sentimento que embarga o meu parecer. Será que xa queda lonxe a miña nenez? Será que sei que algún día xa non verei a túa ollada nos meus ollos outra vez? Existe unha ecuación perfecta que di: inteligencia máis cultura infinita igual a humor. Isto é o que representa o poder das rapazas que van a irrumpir no escenario de Vacas. Chao, chao, Marta, chao. Bueno, é que chamou Marta, Marta Sánchez, chamou que agora mesmo quería en directo que lle cantáramos unha canción. Aquí estou sen mirar atrás e vou a miña vida sen máis, sen comprender como nin por qué comecei a manchar todo sen explicar. Estou coa regla o abismo sin todo, lonxe ir o mar, dixo miña boa, non te podes.
eu sempre digo que é con 20 estar ben asesorado, ben por un abogado, ben por un manager, que é a función que eu fago con Susana, para que os músicos poidades polo menos intentar comer desto. A ver, Susana, ti és unha revolucionaria. Sí, sí. A ver, claro, porque agora falan termos musicais. Aqueles discos, Susana Seivane, Alma de Buxo, e de repente, ¡fua! Das un chouto dimensional e queres falar de ti e dos teus fillos. Apetecíame moito dende que me enterei que estaba embarazada de Fiz, que xa vai facer cinco anos. É unha historia vital que conto a través das miñas composicións, da miña música. Longa vida ao musical, longa vida ao talento das artistas e dos artistas de Galiza. Aloha, amigos, partiu!